Hai voces que, sen que nos decatemos, forman parte das vivencias urbanas, incluso a que soaba dende o semáforo para acceder ao centro histórico de Santiago, que acompañaba os peóns. Porta Faxeira, poden pasar? Pois ben, hai unha campaña para que regrese como un emblema máis da cidade. Porta Faxeira. Nunca a frase dun semáforo foi tan mítica. Porta Faxeira pode pasar. Está en camisetas e hai quen lle fixe un tema musical. Tanto é así que sai unha campaña en redes dun pai co fillo veciños de Santiago para que volva a soar a carismática voz. Porta Faxeira. Pode pasar. Cando viña coa miña pequena por aquí, sempre estábamos esperando a frase, certo? Pues apoyarías esa campaña do pai que está facendo co fillo Sí. que volva a frase? Sí, sí. De que volva o Porta Faxeira, por suposto. Sí. A ver, Asinas a... sí, é que para min era patrimonio cultural inmaterial. É a Porta Faxeira, sí. Sí, E agora non se escoita nada. Non se escoite nada. E ti que prefires? É o que se escoite, porque así a xente que é cega, sabes, pode oír. A famosa e amable voz que daba paso aos peóns para acceder ao centro histórico cámbiase por un novo sistema acústico para os semáforos de Santiago, que de momento está mudo. Como decía? Porta Faxeira, porque era onde paseaban as dúas en punto. Salían ás 12 da mañán e paseaban todos os días por aquí. Dende abril, pois non me dera conta, pero igual vou pensando nas miñas cousas, pero gostábame, sí. Pero agora nin vexo os números, nin oigo nada, pero bueno, outros pitaban. Para o que non veo, eso tamén sería unha axuda. Que parece ben que volva a frase. Como é? Así a poder... Porta Faxeira pode pasar. Pero polo menos na canción sigue soando Porta Faxeira, pode pasar. Resultado, queren que regrese o que consideran un ben patrimonial que lles une a tantos recordos familiares de cando esperamos para cruzar, e tamén cruza a nostalgia.